Bueno, boas tardes a todas e a todos, moitas gracias por vir. Eu son Celtia, teñome que presentar a min mesma. Sempre que vou por aí digo mesmo, sempre me presento dicindo que son da Ponte Nova, e é máis unha declaración de principios que quizáis unha realidade, porque na Ponte Nova non fixen moito máis que nacer. Pero penso que nestes tempos unha non é tanto de onde lle toca vivir, senón de onde sempre lle gusta regresar, e a min sempre me gustou regresar a Ponte Nova. Levo 5 anos xa, dende que volvín de Barcelona, vivindo na provincia de Lugo. Primeiro na costa e agora na cidade. E constatei algo que sempre escoitara, que os lucenses e as lucenses somos unha raza en extinción porque temos un enorme problema de envellecemento da poboación e de despoboamento. Hoxe, esta mañá, estaba con Estefanía Torres, que é eurodiputada de Podemos, coa cal traballo, e tiña precisamente ela que facer pasado mañá unha conferencia sobre o despoboamento en Salamanca. E lle pasaban un dato, lle decían, mira, en Béjar, Salamanca, hai a mesma poboación agora que en 1940. Eu pensei, ostras, pois que sorte teñen en Béjar, porque na Ponte Nova hai exactamente a mitade ou menos da poboación que había en 1940, o cal é sangrante. Na provincia de Lugo perdemos só nos últimos 15 anos o 7% da poboación. Creo que todas somos moi conscientes de que ese é un problema moito máis grave nas comarcas do interior. Temos un gravísimo problema no noso rural, e de feito é tan grave que anda moi preocupado Feijóo últimamente. Dixo outro día que el non iba a aproveitar as dificultades do sector para apañar un puñado de votos. Eu penso que é unha mágoa que non aproveitar as evidentes dificultades do sector lácteo para poñerlle solución en todos estes anos que leva gobernando, e non o fixo. Eles sabían que o fin da cota láctea iba a supoñer a ruína para os nosos gandeiros, porque compiten nun mercado liberalizado, pero curiosamente non compiten en igualdade de condicións, porque hai outros gandeiros de outros países que sí teñen apoio dos seus gobernos. Nós temos un grande problema de ordeación do territorio. É casi un lugar común decir que ata que non resolvamos o problema da ordeación do territorio en Galicia, non vamos a resolver o problema do sector primario. Outro día, aquí, na Universidade Politécnica, onde eu estudei, por certo, facíanlle unha homenaxe a un lucense que foi moi importante, foi quizáis a persoa que máis pensou sobre a terra e o territorio, e chamábase Rafael Crecente. El plantexou as respostas a que facer coa terra que temos. Ordear o territorio quere dicir saber que terras temos, para que as usamos e a quen lles damos, e ese é un pantano no que é moi difícil meterse políticamente. Decían outro día na Politécnica varios profesores que non pode ser que un único partido pague o custe de enfrontar esa ordenación do territorio, e seguramente teñan razón, pero eu creo que se hai unha xente que vai a ser capaz de levar a cabo esa necesaria ordenación do territorio en Galicia, é a xente que ten a coraxe e a valentía, a xente de En Marea. Diso estou moi convencida. Ben, non me quero estender moito máis. Eu penso que vou a presentar a Carmen. Hai 2 feitos históricos deste proceso de En Marea. O 26 de xuño, para min, vai a ser un punto de inflexión, vai a ser o que xa foi en decembro, pero tamén vai a non ser o que será en outubro. Houbo un feito histórico, tivemos o primeiro deputado nacionalista da historia na provincia de Lugo, e iso conseguímolo non grazas aos esencialismos ideolóxicos, senón grazas á unidade popular. E oxalá, igual vou a ser moi optimista se digo que teremos a primeira senadora lesbiana da nosa historia. Quizáis desta non vai, Carmen, pero seguramente para a próxima irá, eso sí que será para poñernos a bailar, porque nestes momentos nos que parece que o fanatismo e a barbarie está gañando a batalla, pois é moi necesario que visualicemos o respeto, a sensibilidade polo dereito a decidilo todo na nosa vida. O 26 de xuño penso que lle imos demostrar a Galicia, especialmente os lucenses, que espertamos, que
que somos capaces de facernos tamén a nosa revolución e temos, isto é moi importante, que decirlles aos nosos maiores, xa que son a maior parte da poboación, que teñen que votar por nós, polas súas fillas, polos netos, polos sobriños, por nós que somos os deles e queremos vivir nesta provincia e ter un futuro digno. Só ca unidade popular, só sendo xenerosos e só indo todos e todas xuntas, podemos. Hai marea. Bueno, boas tardes. Ides permitir que teña así uns papeliños porque eu non me dedico a isto, entón os preciso un pouco de apoio. A pesar de eso, teño moi claro por que estou aquí e o que vos quero dicir. Primeiro, agradecer a Celtia tanto cariño e tanta emoción, eu creo que é o que conforma este equipo de En Marea en Lugo. E despois facer fincapé en que efectivamente estou aquí como candidato ao Senado, pero en realidade é o de menos. Creo que estou aquí como autónoma, como activista, como artista, estou como habitante do rural, estou como a muller, estou como a lesbiana, estou como a consumidora que procura ser responsable pois, do comercio local, do pequeno comercio, do ecolóxico, estou como a filla, estou como a neta, filla, consciente da realidade das persoas en situación de dependencia, cas que miña nai traballa, consciente de que os atropelos aos que a cidadanía, a veciñanza de a pé vimos sufrindo nestes últimos anos precisan unha fronte común que garanta dende xa o dereito ao acceso aos suministros básicos, tan básico é. E hoxe en especial vou retirar que efectivamente estou aquí como lesbiana, teño que retirar ca miña tristeza, farta de quen sembran odio e logo, por certo, aparecen nas concentracións a dar o pésame á comunidade LGTBI, hipócritas. Estou aquí como unha persoa máis do colectivo, pensando nos meus, nos nosos dereitos e reivindicacións, sabendo que son parte deste proxecto colectivo capaz de facer fronte con sorrisos á violencia, ao odio, ao medo que imos escoitar moito nestas semanas, que eu creo que xa non lles van servir máis. Por moito que lles fastidie, non hai armario grande, suficientemente grande, capaz de conter o amor que todas temos á liberdade, tamén a nosa. Dentro deste proxecto pois, de ilusión estou moi agradecida e emocionada, porque hoxe son a voz visível, unha voz visível, pero estou rodeada de persoas as que admiro e respecto moitísimo. A moitas delas as coñecín na rúa, esta tamén. Non falo somente das que estamos poñendo voz, estou falando de todas as persoas que hai detrás que suplen a falta de medios. Bueno, hoxe temos bastantes, pero suplimos a falta de medios con moitísima ilusión, con moitísimo traballo, con moitísimas horas de esforzo, con xente que atende as redes sociais, que fai miles de kilómetros para chegar a cada punto da nosa terra luguesa, ca xente que distribúen os cartaces, que fan as pegadas nocturnas, que aguantan moitas reunións moi longas e que dan ánimos e sorrín cando o cansanzo asoma e asoma. Grazas, sodes un orgullo. Sinto unha grande responsabilidade estando aquí falando por vos. O 15M foi sen dúbida, e teño aquí a dous compañeiros moi especiais, foi sen dúbida un punto de encontro do espazo-tempo, pero non foi o único, non é o único, non será o único. Creo que vivimos nun país, nun estado plurinacional, nun mundo, en última instancia, no que as persoas estamos a construir en positivo constantemente, bancos de tempos, plataformas de antidesafiuzamentos, mareas de todas as cores, banca ética, cooperativas de consumo sostible, de enerxía, alternativas para todos os eidos que precisamos nas nosas vidas. Hoxe hai que lembrarse tamén das alternativas cidadás que están montando campamentos para as persoas refuxiadas ao marxe das institucións. Orgullo tamén poder falar deles agora mesmo. Está claro que damos 1000 voltas ás institucións retrógradas que non nos representan.
Creo que chegou o momento de que todo este traballo a prol do ben común estea presente nos nosos gobernos. Creo que é a hora de que as institucións representen a unha maioría social diversa, formada e farta da persecución e da violencia da que vimos sendo obxecto. En vez de criminalizar e perseguir a laboura social, o activismo, creo que hai que escoitalo e creo que hai que apoialo dende a súa liberdade e dende a súa independencia tamén. En vez de negar o obvio, hai que pensar en todas nós, mulleres que sustentamos unha sociedade, as nosas sociedades. Creo que hai que chamar as cousas polo seu nome, en vez de negalo. Hai que falar de violencia machista e hai que convertir a violencia machista nunha cuestión de Estado xa dunha vez por todas antes de que seña todavía máis tarde. E tamén por eso é un orgullo participar deste proxecto que medra en feminino, e agora non só falo das mulleres, estou falando tamén de todas as persoas que hai detrás, de xente que conforma un berro único contra esa violencia machista, contra a violencia homófoba, ao final contra a violencia que nos afecta a todas nós como cidadás, activistas, persoas que conviven nesta sociedade. E xa que estamos aquí en familia, non me quero enrollar moito máis, vos vou contar unha cousa. Eu estou aquí como a persoa, como a independente, non pertenzo a ningunha das siglas que vedes aquí atrás, e sen embargo estou aquí, aquí me teñen como a unha gota máis. Quero agradecervos aos partidos, as siglas, que souberades escoitar as miñas críticas, a todos lle las fixen chegar nalgún momento, gracias. A todas vos las seguirei a facer chegar. Estou emocionada porque me acollades, por ser parte. Eu quero que vos sexades o goberno, que nós sexamos a representación. Quero que haxa xente nas institucións capaz de entender, de respectar, capaz de aprender. Grazas por pensar nesa diversidade, grazas por pensar na intelixencia colectiva, na liberdade, grazas por ser persoas a traballar por e para persoas, ao marxe de bancos e de mercados. Creo que somos todas as que estamos aquí a evolución precisa. Creo que a evolución que precisa o Congreso, creo que a evolución que precisa o Senado. Pedíronnos que fixeramos fincapé neso. O Senado é unha cámara que tamén temos que votar. Precisamos empregar ambas as dúas papeletas para que o deixen de utilizar como unha cámara na que se escudan persoas que deberían de estar a ser xulgadas pola vía do penal, que deixe de haber privilexios nas cámaras de representación cidadá. Xa remato, pero me gustaría ver no Senado a Luís Daporta, candidato ao Senado, médico con 40 anos de experiencia na sanidade pública e de calidade. Me encantaría ver a Modesto Renda, que anda por aí, que está en Vilalba, un concello duro, representando a cidadanía. E xa para rematar, creo que é o momento de facelo en feminino, en positivo, que é o que caracteriza a esta marea, que sempre sorrí e que se emociona tamén. Se somos persoas a traballar a prol de persoas, e é o que somos, creo que hoxe sairemos daqui sendo tamén gotas de auga, todas vós, por algo estades aquí. Seremos gotas de auga e creo que con orgullo nos imos unir a centos, a miles, a millóns de outras gotas de auga, porque unidas sabemos que podemos, e porque aquí hai marea, e ben o sabemos, hai marea. E é un orgullo compartir a marea con xente como a Moncho, ao que tamén coñecín nas rúas. Moitas gracias, Carmen. Voume poñer de pé porque non teño a costumbre de falar sentado. E ademais é momento de erguernos e erguer a nosa voz e erguer a forte, cada día máis alto, para que nos escoiten. E que nos escoiten todos aqueles que nos queren calar. Para min un orgullo especial estar en este centro educativo, o Lucus Augusti, o Instituto de Fole, de Cunqueiro, de Alonso Montero. Pero me resulta absolutamente indignante ter que entrar por baixo de escudos franquistas, de aguiluchos franquistas, de símbolos fascistas que siguen a presidir este centro.
Por iso tamén é preciso mudar as cousas. Para iso tamén é preciso un cambio de mentalidade e un cambio de poder neste país. Pero o cambio dá medo, eles teñen un profundo medo ao cambio. Se resisten a que haxa un cambio porque queren manter os seus privilexios. Queren manter todos e cada un dos seus privilexios. E por eso a súa campaña é a campaña do medo. Dicen que se gobernamos, que será un desastre, que chegan os roxos, e que se chegan os roxos van a acabar con todo. E isto dice o PP, que vamos a acabar con todo, nós. É tremendo escoitar eso da súa boca, da boca de dirixentes do Partido Popular que nos levaron á ruína, que nos levaron á situación en que estamos agora, un país en absoluta quebra, un país na absoluta ruína, no que as maiorías sociais, para as maiorías sociais deste país, é unha auténtica aventura poder subsistir e chegar a final de mes. Esa é a realidade na que vivimos. Eles acabaron coas nosas pensións. Reduciron un 50% a hucha das pensións. Se dilapidaron 36.000 euros do fondo de pensións, co que, teoría, os nosos maiores poderían aspirar a ter unha vida digna. Ian vir os roxos e nos iban quitar as propiedades, pero hai 400.000 desafiuzados dende o ano 2011 neste país. Hai xente que non ten casa, familias con fillos, que teñen que dormir debaixo dunha ponte. Esa é a realidade. E ao mesmo tempo, somos o país que ten o billón de euros de débeda. E ao mesmo tempo, somos o país que lle transferiu á banca 1 billón de euros. Esos son os datos que manexa, evidentemente, non o goberno, sino a plataforma pola Auditoría Cidadá da Débeda. Eses son os salvapatrias. Eses son os patriotas, eses son os xestores. Eses son os que ahora dicen que nos van a sacar da crise en que eles mesmos nos meteron. E nós, como cidadás, supónse que lles temos que creer a eles. Eu, dende logo, non encontro ningún motivo para poder creelos. A situación é a que é. A situación é que temos unha fiscalidade que transfire os recursos das clases populares, da xente con menos recursos, para os que teñen máis diñeiro. Os que pagan máis impostos neste país son os que teñen menos cartos. E para o resto se reservan amnistías fiscais. Sí, directamente, sin rubor, sin ningún tipo de reparo. Ese é o grado de degradación política e institucional que se supón que temos que soportar como cidadáns. E, dende logo, non estamos dispostos a facelo. Eu, dende logo, creo que temos dignidade de sobra para darlles unha patada no cu e decirlle, marchade dai, que non tedes nin idea de como se goberna. Esa é a realidade. Con eles naceu a figura do traballador pobre, que é unha persoa que traballa unha xornada completa, como mínimo 8 horas, e non é capaz de chegar a final de mes. Ese é o modelo de precariedade que pretenden implantar ad infinitum. Non é algo coyuntural. O cando dicen que estamos saindo da crise é porque isto é o que eles se referían por saída da crise. Ese é o modelo que reservan para os nosos mozos. Volta a traballar polo caldo, como nos recordan moitos dos nosos avós. Esa é a realidade. En moitos casos, nin caldo. Teñen os nosos sectores productivos absolutamente esnaquizados. O sector cárnico, lácteo, pesqueiro, na auténtica ruína. E os sectores potencialmente innovadores, onde poderíamos ser unha potencia a nivel mundial, como son as enerxías renovables, están absolutamente abandonadas. Aí temos o caso das eólicas, das fotovoltaicas. O futuro, onde poderíamos camiñar cara a ese futuro, cara a un horizonte posible, o levaron a quebra. Non sale nos medios de comunicación, pero é unha cousa moi curiosa. Non se dice. Somos o terceiro país do mundo con máis demandas de inversores estranxeiros por inseguridade xurídica. Estos son os que queren atraer a inversión. Pois somos o terceiro. Moitas desas demandas son de 900 millóns de euros. Moitas afectan precisamente a un marco normativo absolutamente kafkiano no caso das renovables. Ese é o futuro que nos reservan como país. E, polo tanto, nós non estamos dispostos a asumir esa realidade. E por eso nos rebelamos. Nos rebelamos cada día e nos rebelamos nas rúas e nos rebelamos tamén nas institucións. Esa é
evidentemente, a nosa obriga. Non temos medo, non lles temos medo. O medo xa cambiou de bando hai tempo e se percibe. Se percibe na rúa, se percibe na alegría da xente e na auténtica esperanza real porque haxa un cambio. Mesmo dentro do modelo capitalista, xa quedou demostrado que o modelo do Partido Popular é un modelo fracasado. No crack do 29, dentro dese chamado New Deal, decidíronse por rescatar as economías familiares, por sanear a débeda das familias, para desa maneira incentivar o consumo, para desa maneira crear emprego, para desa maneira que as empresas puderan subsistir. Pero nós non. Nos transferimos directamente, somos tan aplicados, son tan listos estos amigos do Partido Popular que transferiron os recursos directamente á banca e ás empresas. E esos recursos pasaron directamente á súa conta de beneficios, os salarios dos seus directivos ou, cando non, a paraísos fiscales. E estos son os lumbreras que nos van a sacar da crisis. Estos son os que dicen que se nos chegamos vamos a traer o desastre. É increíble escoitalo da súa voz. E aquí entra en acción Feijóo, o Feijóo, ¿no? O iluminado, ¿no? Feijudini, que, como sabedes, ten unhas capacidades adivinatorias tremendas. El dice que estamos saindo da crise. E eu pregunto, en que parámetro? Que dato? En que área estamos saindo da crise? Sabedes como están facendo para enmascarar a saída da crise? Eles, por cada contrato indefinido de 1.500 euros, o están transformando en 3 contratos temporais de 500 euros. E a eso lle chaman sair da crise. E nós non queremos eso para os nosos fillos, nin queremos eso para os nosos irmáns, nin queremos eso para os nosos amigos. E non o imos permitir. E por eso nos rebelamos. E o máis curioso de todo é que se extrañen. Se extrañan de que a marea non pare de crecer. É auténticamente surrealista. Logo, que esperaban que fixéramos? Que nos quedáramos cruzados de brazos, esperando a que nos arruinaran todavía máis. É absolutamente impresentable e é absolutamente sorprendente que non se dan conta de que a marea nace precisamente como consecuencia da súa irresponsabilidade. A marea nace como consecuencia precisamente das barbaridades que están a facer coas maiorías sociais agredidas do noso país. E é unha consecuencia lóxica e en marea, evidentemente, é herdeira de todas as loitas de todos os povos ao longo da historia por a recuperación da dignidade e por a recuperación dos dereitos. E ese é o camiño que seguimos. Como fixeron os sanculots, como fixeron a xente do 15M, como fixeron a xente do Nunca Máis, como fixo a xente de Non á Guerra, e como fixeron antes os movementos zapatistas, e como fixeron ao longo da historia tantos e tantos compañeiros que levan entregado a vida polos nosos dereitos, e non llos vamos a regalar. Non llos podemos regalar. Non podemos caer tan baixo e non o vamos a facer. De feito, eles saben que a cousa está cambiando. Hai un horizonte de cambio e non o poden parar. Se estranan. E por máis que intentan calarnos, por máis que intentan silenciarnos, non o van a conseguir. O contrario, canto máis intentan silenciarnos, máis clara se escoita a nosa voz. Pero as dificultades son moitas, se o sabemos. Despois desta campaña viñen as autonómicas, despois da campaña do medo virá a campaña da mentira. E quero facer aquí un chamamento claro, tamén aos medios de comunicación, especialmente os seus directivos. Non se pode permitir que o Partido Popular carrexe anciáns con Alzheimer e que o día que sale o auto judicial que os senta nos banquillos, os medios de comunicación galego non publiquen nada. Non se pode permitir que se faga eso nun país democrático. Non se pode permitir que o Goberno de Galicia lle dé 25 millóns de euros a Indra e os seus amiguetes para que saneen as súas contas, en teoría nunha base de drons, cun chanchullo dunha empresa implicada na Púnica e que non exista o máis mínimo xornalismo de investigación para poñer en riba da mesa as súas mentiras. E todos temos unha responsabilidade. E os donos dos medios de comunicación tamén teñen un compromiso social que teñen que cumplir. Polo tanto, acabouse o medo cambiou de mando. Hai marea, a marea está crecendo e cada día crece máis e eles o saben. E amigos, amigas, saben que imos gañar as eleccións. Saben que imos a gañar estas e as que veñan despois. E por eso teñen medo. Pero, como digo, nós
o único que traemos é esperanza e ilusión para a xente por culpa das súas desfeitas. Nada máis, moitas gracias pola vosa atención. Vos deixo con compañeiro, mestre, persoa comprometida coa realidade luguesa, unha persoa que ven do 15M, que ven de compartir na rúa protesta, pero tamén causa e defensa das maiorías sociais. Josito, con el vos deixo. Gracias, Moncho. Un placer estar aquí e formar parte deste equipo. É un verdadeiro placer. Hai moita xente da que está aquí, coa que compartín e logo compartindo moitas loitas, moita rúa, moito frío. Hai outra xente a que coñezo hai pouco, pero que estou desexando que sigamos con esta boa sintonía e facendo equipo. Eu suelo decir que somos o Dream Team da política galega. E así o creo, de verdad. Despois dicen que son un pouco localista. Josito, tú sempre tiras para Lugo e tal. Bueno, que se vai facer? Bueno, que dicir? Que dicir despois de todo o que dixeron os meus compañeros e as miñas compañeiras? Básicamente, hai xente que leva moito tempo loitando, como xa dixo algún. Para min, como Josito, o mestre, fai 5 anos foi moi especial cando as rúas, cando as prazas despertaron en min toda esa rabia, toda esa carraxe, toda esa indignación e todo ese descontento. E foi ilusionante como enchimos as prazas de política. Para min o foi. E creo que agora estamos noutro proceso que vai ser encher de xente honesta as nosas institucións. Esa é a verdadeira revolución. A verdadeira revolución vai ser encher o Congreso e o Senado, hai que telo moi en conta, o Senado, de xente normal, de xente que se levanta todos os días para traballar, de xente que se levanta todos os días para buscar traballo. Eso é o importante. Acostuman a facernos pensar que non sabemos, que non... Eso está solo reservado para uns poucos privilexiados, pero non nos van a ensinar a como se xestionan as cousas. Xestionamos todos os días, que llo digan os autónomos. Verdes, hai un tempo que estamos a mudar, e eu así o creo que estamos a mudar a desilusión e a resignación en sorriso. Eu a veces peco de optimista, tamén vos lo teño que decir, a min na miña casa me dicen, bueno, Josito, tú pasaste un pouco. Pero non, eu creo que aunque antes eran queixas e lamentos, o que antes eran pataleos, o que antes eran berros nas rúas, que teñen que seguir sendo, que non podemos desactivar as nosas rúas, agora son propostas. Agora son xente organizada con partidos. Como xa ben dixo Carmen, en Marea aparece un exemplo. Dende Galicia estamos a dar exemplo. Estamos a dar exemplo de como nos temos que organizar. Estamos a dar exemplo de como os partidos políticos teñen que dar paso a todo tipo de xente, a todo tipo de inquedanzas, a toda a xente que está a loitar por outra xente. En esta campaña, nos en Marea imos combinar diversas cousas. Imos combinar actos pues, típicos como este, ¿no? Nos chegamos aquí, largamos o noso speech, e nos vamos tan contentos, nos aplaudides moito, espero, e tamén vamos ter outros nos que sexan de construcción, no que a xente poida participar, no que a xente poida opinar, debatir e decirnos, mira, eu creo que isto é máis importante, por que non vos centrades nesto outro? Non pensardes enfocalo así. E tamén outros de celebración. E agora dires, de celebración? Este Josito tomou un chupito ou algo antes de vir. Que motivos temos para celebración? Si está todo como está. Sí que é verdad que estamos a sufrir unhas políticas de saqueo das institucións, estamos a sufrir unhas políticas de recortes inauditas, de crise social, de maltrato da maioría, sí, é verdade. É totalmente certo. Pero tamén temos motivos para ilusionarnos. Eu de verdade que estou ilusionado. Estou ilusionado porque temos unha gran oportunidade. Temos unha gran oportunidade de construir un Estado novo. Temos a oportunidade de recoller todas esas loitas, como ben dixo o compañeiro, todas esas loitas e todas esas conquistas que fixeron as nosas aboas, as nosas nais, os nosos pais,
que loitaron por ter liberdades e ter dereitos. Temos que recoller todo eso, e ser conscientes de que non chega. Pero é moi importante este pacto interxeracional. É moi importante que temos que ter na cabeza todo eso que conseguimos, pero queremos máis. Eu aprendín na rúa que o chaman democracia e non o é. E estou convencido de que nos imos mudar eso. Que queremos? Queremos acabar cas prohibicións de autoconsumo enerxético, queremos incentivar as políticas, as enerxías verdes e renovables, queremos cuotas xustas para os nosos autónomos e autónomas, queremos que non haxa xente sen casa, nen casas sen xente. Sigue a pasar todos os días, aínda que non saia nos telexornais. Queremos unha Galicia con infraestructuras. Temos que vertebrar o noso territorio, nos queremos ferrocarril, nos creemos que temos que apostar polos transportes colectivos. É unha aposta de futuro, é unha aposta para a nosa sociedade, para a nosa xente. E nesto voume parar. Queremos rematar cos privilexios da clase política. Vouno repetir. Queremos rematar cos privilexios da casta política. Que quere dicir iso? Transparencia e control democrático. Son palabras moi bonitas que virá en todos os programas de todos os partidos que concorren a estes comicios. Pero o que quere dicir é que precisamos paredes de cristal nas nosas institucións. O que precisamos é saber onde vai cada un dos nosos euros. Saber con quen falan, con que se reúnen. Esas decisións, esas cousas, temos que sabelas. Somos nós quen decidimos a partir de agora, non eles. Somos nós. Eso temos que telo meridianamente claro. Queremos unha política internacional baseada na paz e na seguridade, non na ausencia de guerra. Son cuestións moi diferentes. Temos que apostar por perseguir os paraísos fiscais e perseguir ese diñeiro que financia as guerras. Opoñémonos o TTIP, o TISA, o TLC, que van a empobrecer a nosa xente, e mudaremos a lei de financiamento autonómico e local. É básico. Temos que acabar cas diputacións, que son un nicho de corrupción. Nos aquí en Lugo sabémolo ben, pero temos que telo claro. A situación que estamos a vivir non é un problema de diñeiro. Outro día decía a miña abuela, ai, Josiño, é que non hai diñeiro, non podemos pedir, isto non pode ser. Non, abuela, non é un problema de diñeiro, é un problema de ladrós. Verdes Rajoy quitou o pienso a vaca, e ora quere que siga dando leite. Isto é inaudito. Xa decía Moncho, ahora hai... É verdade. Agora, voume poñer de pé, porque eu tampouco estou cómodo sentado. Veredes, decía o Moncho, hai cada vez máis traballadores pobres. Concretamente, aumentou un 14% o número de traballadores pobres. É vergoñento que ahora xa non chegue traballar e ser honesto para chegar a fin de mes. Xa non chega. Non chega para dar de comer aos nosos fillos e as nosas fillas, para quentarnos en inverno. Non chega para ter unha casa. Non chega. Si esa cifra é vergonzosa, é vergoñenta, é noxenta, máis noxenta é que aumentou nun 21% o número de traballadoras pobres. Os pobres teñen cara de muller no noso país. A pobreza ten cara de muller no mundo. Non podemos consentir que as nosas fillas, por ser fillas, cobren un 24% menos de media cos nosos fillos. É intolerable. Non podemos consentilo. E non nos van decir que non sabemos. Sabemos. Debemos e podemos facelo. O que pasa é que a nosa receta para sair da crise é outra. Eles rescataron os bancos e rescataron as autopistas. Pero nós imos rescatar as familias. E imosles demostrar o 26 de xuño que non sempre gaña a banca. O 26 de xuño, quen vai gañar vai ser a xente, vai ser a cidadanía, porque hai marea, porque unidas podemos. Non quero acabar sin resaltar as figuras do Senado. Me parece importante, Carmen xa está aquí con nós, vadesme permitir o resto de intervintes
algúns coñecémonos, eu aprecio moito a Carmen, aprecio moito a Vanessa, porque temos unhas relacións persoais. Eu quero ter fillos e fillas, encantaríame ter 3 Carmes como fillas. Pero quero destacar tamén a Modesto Renda e a Luís da Porta. Podes vos levantar e vir hasta aquí, non? Que lles vexan a cara, parece vos ben. Vide hasta aquí, vide hasta aquí, vide hasta aquí. Vide hasta aquí. Porque así, eu como vou rematar cunha canción, porque son músico, mentres eles vos saludan, eu collo o meu guitalele. É importante votar po Senado. O papel naranxa, sabedes? O naranxa non quero decir de Ciudadanos, quero decir o papel naranxa do Senado, ollo, non se equivoquemos. Deixo vos que vos digan dúas cosas, que vos saluden e collo a miña guitarra. Ben, moi bo día a todas e a todos. Últimamente estou me acostumando cada vez que veño a Lugo a que me dean un pouquiño de micrófono. Coido que non é o mellor vendendo o que dende Vilalba Aberta vendemos, que é isto da xenerosidade e isto de que os nomes non contan, senón que é un proxecto, en definitiva, o que vai cambiar todo isto. Fixadevos que dicía un sabio, e vou ser moi breve, non vos asustedes, que os canallas viven moito tempo, pero ás veces vanse. Ben, en Vilalba sabemos ben do que estamos a falar. Mais, amigas e amigos, compañeras e compañeiros, lucenses, veciños e veciñas, coido que o peor que eses canallas, alá onde esteñan, o que máis dano lles pode facer esas canallas que tanto dano fixeron as maiorías populares é ver como xente, neste caso son eu, pero son moitos concellos ao longo do país. En Vilalba temos que pasar xusto por diante da estatua de Don Manuel para ir ao concello representantes populares de verdade, como os representantes populares que vai haber coa chegada, agardemos, ao Congreso de xente como Vanessa. Temos que loitar por ter ese número 2 en Lugo. E coa chegada, e con el vos deixo, de Luís ao Senado. Moitísimas grazas a todos. Hola, boas tardes. Bueno, quería vos simplemente vender a ilusión de que imos a recuperar o estado de benestar que o merecemos, que os nosos avós, os nosos pais e nosotros traballamos por ter un estado de benestar que nos defenda das posibilidades da vida. E isto se está nolo a quitar. Volveremos por ele, recuperaremos os nosos dereitos e ese estado de benestar que entre todos vamos a lograr. Precisamos de todos para conseguilo. Por eso hai marea. Recordade ben as súas caras, que hai que votar polo Senado. O papeliño naranxa, recordádeo. Bueno, simplemente quería aproveitar para que lles vísemos a cara e que supésemos en Lugo a quen temos que poñerlle a cruceciña boa. Vou deixar o micro, escoitaseme. E que todos as disfrutemos. Esta é unha canción de Nacho Vegas feita para a plataforma antidesafiuzamentos, porque seguimos con ese drama, pero o que temos que quedarnos desa loita, é que hai xente loitando e que conseguimos sair de aí. Ahora vou berrar, non te preocupes. Entón, o que temos que ter en conta é a ilusión, é que podemos facelo. Aí vou cantar. Infinito, si el alba es toda roja y el ocaso es todo y la luna es caricia, si la rosa cuando se abra nos perfuma. Si el amor me da un beso y yo me pongo a temblar, desahucio más. Mientras haya en mi barrio una mesa
a la que le falten las patas, mientras haya un niño sin zapatos o una ópera de sarna, mientras haya un contable tosiendo, mientras haya un concierto de perros, mientras haya una sola persona a la que los bancos dejen sin techo. Debemos cantar a coro, no cantar en soledad, y cantar a los que solo aúllan mientras haya un desahucio más. Y cantar a los que solo aúllan mientras haya un desahucio más. Y asediar al usurero y que así no duerma en paz, y gritarle al poderoso mientras haya un desahucio más, y gritarles a los poderosos mientras haya un desahucio más, y gritarles a los poderosos mientras haya un desahucio más. Unidas podemos conseguilo, con ilusión, con forza, porque hai marea. Veña, boca a boca, boca a orella. E ora deixevos cunha loitadora, cunha artista, con Vanessa. Estamos deseando que chegue ao Congreso. E teñamos dúas representantes máis, porque esperamos que Luís da Porta no Senado chegue tamén para estar aí e que a seguinte sea Vane. Unha aperta. Gracias. Bueno, boas noites a todos. É un luxazo estar aquí compartindo con vos e con este equipo que temos aquí. É unha maravilla. Eu quería contarvos, así a modo de unha pequena introducción. Outro día estábamos na Praza de San Marcos presentando a candidatura. Un can comezou a ladrar ali na praza. Eu nese momento non dixen nada, pero o que me veu á cabeza foi unha frase. Foi a frase de sinal que cabalgamos. Non sei moi ben se os ladridos eran do can ou da sarna que había dentro na Diputación, pero bueno, a frase veume a cabeza. Cabalgamos porque temos ilusión, a mesma ilusión que cando fai 5 anos tomamos as prazas, para demostrar que a praza é nosa, da cidadanía. E agora o que se trata é de levar esa ilusión ás institucións, para que dunha vez por todas pertenzan á maioría social, que é pobrencida, esquecida e perseguida polos defensores das corporacións e da banca. Xa temos a mostra de que é posible, de que sí se pode, en moitos concellos que no pasado maio pasaron a formar parte da xente por medio das mareas municipalistas. Imos pararlle os pés á corrupción, tan ligada a este sistema antipersoas, aínda que algúns insistan en que son só casos aillados. Esta sociedade está a chegar a un punto de non retorno que cada día se revolve máis contra a opresión, porque é necesario, porque a dignidade non se negocia, porque as mentiras quedan cada vez máis ao descuberto, e as caras que contan esas mentiras son as dos falsos demócratas que legislan para uns poucos pisando a maioría social. A maioría social a que pertencemos todos e todas os que estamos aquí hoxe. Estamos fartos das políticas criminais do Partido Popular, porque, como ben dixo Beiras fai aquí uns anos, o PP mata. Rajoy mata cos seus recortes. Feijóo mata cos seus recortes. Estamos cansos dos axustes en sanidade, da burla que sufren os enfermos de hepatitis C. E aínda por encima temos que escoitar o señor Núñez dicindo que porque haxa 4 ou 5 persoas mortas que non hai que montar tanto escándalo. Pero quen se creen que son para xogar ca vida das persoas? A vida das persoas non ten precio. Estamos fartos do peche de camas nos hospitais. Estamos fartos das escolas, saturadas de alumnos, con profesores que non teñen prácticamente equipamento. Estamos fartos da religión dentro das nosas escolas.
Estamos fartos de que se menosprecien as asignaturas artísticas, culturais ou filosóficas. Estamos moi cansos da súa lei antimordaza, que é máis propia de tempos escuros que do século XXI. O que pasa que, claro, eu entendo. Parece que eles están máis cómodos vivindo tempos pasados. Pero nós non. Nós ímola abolir. Porque nós defendemos a liberdade aquí, donde estamos. Non temos que irnos a outros países cando temos casos aquí mesmo como o de Alfon, o de Andrés Bódalo, o de Pablo Hasél e tantos outros. Agora mesmo hai máis de 200 sindicalistas judicializados por defender os dereitos da clase obreira. E tantos outros activistas que están sendo perseguidos por defender as libertades de todos ou mesmo por expresarse. O curioso de todo o tema é que a veces quen defende a liberdade de expresión son esa xente que estreitaba a man de Gaddafi, de Videla ou de tantos outros dictadores e xenocidas. Estamos indignados cos desaufizamentos, porque sempre se desafiza as familias mentras se rescatan os bancos cos cartos de todos sin pedir permiso, sin consultalo, porque sí, porque a eles lles apetece. Estamos fartos tamén das injustizas como do accidente de Angrois, fai 3 anos, onde semella que o único culpable vai ser o traballador de turno, mentres o goberno e as diferentes empresas siguen por aí tan campantes, sin ningún tipo de responsabilidade sobre eles. Estamos cansos porque o que eles chaman acertos son erros. O que recoñecen como erros son crimes e o que omiten son calamidades. Chegou a hora de afastalos, de gobernar para as persoas, de lexislar para esas familias que o sistema discrimina, de volver a creer, de volver a sorrir, de que o medo mude de bando, como decía Moncho fai un intre. Nós non queremos reformas de chapa e pintura, non queremos maquillaxe, non queremos falsos cambios dun sistema que é claramente antipersoas. Baséase na explotación dos seres humanos e do planeta. Nós non queremos poñer pactos que terminen sendo máis do mismo, porque o que vamos facer é pelexar por un novo sistema, porque non se trata de poner parches a unha lacra que xa está esgotada, que xa fracasou. Aínda que non o recoñezan, este sistema está esgotado. Porque non abonda con que se vaya Rajoy. Rajoy non goberna solo. Rajoy ten moita xente detrás que aproba as súas políticas, que levanta a manciña. Igual pasaba con Orozco, igual pasaba con Griñán, igual pasaba con Esperanza Aguirre. Non é problema dunha soa persoa. O problema é do sistema. Agora xogan co medo. Veñen dicindo que veñen os comunistas, que nos van quitar a casa, que nos van deixar sin nada. Eu o que sei, o que teño claro é que ata o de agora quen nos quita as casas son os bancos. Quen non paga o IBI é a Iglesia. Que Rajoy, inda estando en funcións, segue ampliando os chiringuitos de Ence e asina tratados ilegais en Turquía. Eles queren quedar con todo. Inventaron unha crise que non existe. Porque xa o cantábamos nas rúas, non si? Non é unha crise. É unha estafa ao pobo. É unha estafa á cidadanía. Despois piden que nos sacrifiquemos. Que nun par de anos todo se vai mellorar, vamos salir da crise, todo vai ser perfecto. E cando nos damos conta, levaron todo o que quedaba. Non podemos falar de creación de traballo ou de perseguir a corrupción se non falamos do máis fundamental, a redistribución da riqueza. Se non repartimos equitativamente a riqueza, as grandes fortunas seguirán mandando. O fin e ao cabo é o que pasa, quen manda en nós son os mercados. E iso témolo que parar xa. Non pode ser que 20 persoas en España teñan a mesma cantidade de cartos que o 30% do resto da poboación. Necesitamos unha fiscalidade progresiva, onde paguen máis os que máis teñen, e non se permita que a clase traballadora sea sempre a que manteña os privilexios daqueles que teñen as contas en Suiza, en Panamá ou en calquera outro paraíso. Isto non é máis que aplicar o artículo 31 da nosa Constitución. O sea que só hai que ter vontade para facelo.
Nada máis. Estamos aquí porque queremos un cambio radical. Non se asusten. Radical de ir a raíz dos problemas, de mudalo todo, de que todo hai que cambialo en prol da xente. Queremos un país máis xusto, un país feminista, ecoloxista, onde se cumpran os dereitos humanos. Ese cambio ten que ser con vos. Nós non podemos facer o cambio. O cambio ten que ser co pobo, porque os políticos non cambiamos a historia. Quen cambia a historia son os povos. Como moitos políticos o que facemos, algúns, é asumir eses cambios, sendo moi conscientes de que son de, por e para o povo. Xa vai un tempo agora que está de moda desprestixiar a política. Como vos discípulos de quen dixo vostede faga como eu, que non me meto en política, din que somos novos, que non temos experiencia, ou dalles a tolada, entonces xa non. Entonces somos pella política, somos igual que eles. Eu xa non sei si somos, si non somos. Eu o que sei é que somos novas e idealistas, como Alberto Garzón, como Pablo Iglesias, como Camila Vallejo, como Ada Colau, como Teresa Rodríguez, como os camaradas Moncho Vázquez e Carlos Portomeñe, que a pesares de ser xoves, levan tempo pelexando polos dereitos. E tamén somos os que valoramos e defendemos a xente que está nisto desde fai moito tempo, como Julio Anguita, como Xosé Manuel Beiras, como Dilma Rousseff, como Pepe Mujica, como Cristina Kirchner, entre tantas outras. Xente que pelexa e que pelexou polos dereitos das clases trabajadoras. Pódennos etiquetar de mil xeitos, pódennos demonizar, pero iso non vai impedir que o 26 de xuño entremos nas institucións co puño ben alto defendendo o pobo. E sabemos que ese 26 de xuño vai ser un hito histórico, porque queremos decir que xa abonda desta situación de emerxencia social a cal nos someten. Basta dunha vez por todas dos privilexios para uns poucos, mentres o 99% sufre. Vivimos nun estado onde as prestacións sociais reduxéronse un 30%, mentres a taxa de desemprego é do 20%. E cales son as súas recetas? Mais precariedade. A súa estrategia é someter o traballador en beneficio das empresas do IBEX 35, porque son especialistas en xerar miseria. Xa non se aguanta máis ver a seres humanos rebuscando comida no lixo, mentres hai uns privilexiados que soamente por feito de ser de sangue azul teñen o seu futuro asegurado. Teñen todos os privilexios do mundo. E como uns teñen tanto e outros teñen tan pouco, este verán, moitos pequenos van quedar sin comida porque pechan os comedores escolares. Nós imos cambiar estas injustizas, porque, como dicía a máxima, para todos a luz e para todos todo. Imos pelexar polo teito, pola terra, polo traballo, polo pan, pola saúde, pola educación, a independencia, a democracia, porque creemos na igualdade primeiro de todo. Porque unidos imos pelexar pola voz da clase obreira, que sofre o atropelo constante da troika e os mercados. Porque somos máis, estamos nun barco con marea a favor. Porque temos todo para gañar. Porque unidos podemos. Porque aos corruptos vainos arrasar a marea, que ven subindo con moita forza. Porque as rúas son nosas. E co apoio de todos vós, as institucións han ser nosas tamén, da cidadanía, de quen teñen que ser. Porque temos o sorriso no corazón, que é vermello e está á esquerda. Porque non van a roubarnos o noso futuro, porque o imos a construir entre todas e todos nós. Eso é todo. Ai, Marea! Ahora deixo vos co mestre Xosé Manuel Beiras, que non necesita presentación ningunha. Disculpademe, eu poñome en pé non polo que decía Moncho, senón para estirar o corpo. Senón vou acabar entalado. Antes pensaba que faltaba unha barra aquí diante, a barra do bar, pero está moi bonito así.
E logo tamén pensei, bueno, faltame ter a batería para daros unha sesión de jazz bravú, que algo deso tamén fixen hai tempo. E non quero reiterar o que levan dito xa as compañeiras e os compañeiros que falaron antes, nin tampouco quero estenderme porque eu non son candidato. Eu estou aquí para que quede claro de que na medida das miñas posibilidades eu aposto pola Marea. E aposto pola Marea porque a Marea son os cidadáns, non somos os partidos. Precisamente a Marea é o punto culminante dun proceso de divorcio crecente entre a cidadanía do común e as organizacións políticas, partidos políticos que non cumprían, sino que violaban cada vez máis sistemáticamente eso que había que explicarlle moi ben a todos os cidadáns, que en que consiste a democracia representativa. Un contrato de fideicomiso. Cando calquera de nós ou de vós outorga un poder, por exemplo, un poder notarial, para que outra persoa represente, exercite ese poder para realizar determinadas cousas, para vender unha leira, para participar nunha sociedade, para calquer acto xurídico, está moi claro que quen recibe ese poder, ese mandato, ten que facer estrictamente aquilo para o que o poder lle foi dado. E se o incumple, evidentemente ese poder é revocado. E se o viola, é sancionado. E no seu caso, é procesado e condenado, incluso penalmente. Se iso estivese claro e a cidadanía exixísemos aos representantes electos que violan ese contrato de fideicomiso, probablemente non teríamos chegado á situación en que chegamos. Pero evidentemente todo estaba preparado para que os cidadáns que exercemos a nosa alícuota de soberanía mediante o exercicio do voto non tivésemos resortes para poder denunciar o incumprimento dese contrato de fideicomiso. É unha das razóns por as que precisamente xurdiron as mareas. Pero as mareas xurdiron en Galiza como a expresión dun proceso de divorcio entre a cidadanía e as institucións políticas que ven de tempo inmemorial. Eso é o que nos distingue. Porque somos un pobo que foi decapitado, que foi condenado a non poder exercer a súa identidade dende nada menos que finais do século XV. Sendo un pobo que xa existía e xa nos chamábamos como nos chamamos aínda agora, cando as lexións romanas pasaron polo sur, o río Limia, no treito da Galiza Sur bracarense, actualmente Portugal do norte, chamase Lima. Os romanos pensaban que era o río Leteo, o río do esquecemento, tiñan medo de atravesalo, porque podían perder saber a identidade. Cando chegaron, isto era habitado polos galecos, e chamarono Galicia. Ainda non existía o nome de España, nin de españoles. E así sucesivamente. Por lo tanto, somos un pobo que tivo que aprender a autogobernarse e autoorganizarse, nada menos que dende hai 500 anos. Por non poder, ni siquiera podíamos votar nas Cortes, votaba Zamora por nós. E non digo eso por ningún tipo de chauvinismo, digo porque é fundamental o proceso no que a cidadanía do común
ademais de ir cada vez cobrando máis conciencia de que ela tiña que exercer a súa propia libre decisión e que se non nos representaban os representantes electos tiña que ela mesma dar o paso de convertirse, ademais de en representada, en representante, fose ou non militante de partidos. E maiormente toda aquela xente que por non ser militante de partidos non tiña ni siquiera a posibilidade de facer ningún tipo de reclamación ou de forza dentro dunha organización política. Bueno, pois esa cidadanía o que fixo foi tomar máis conciencia de que tiña unha identidade de seu. Esa identidade de seu é a que bautismaron os romanos chamándonos galecos. Hai máis de 2000 anos. E por que é importante? Porque se non sabemos quen somos, malamente poderemos ser. Porque se os cidadáns non somos conscientes de que a condición de cidadán exixe exercermos a dignidade, exercernos a nosa liberdade e, sobre todo, exercelas cando é difícil e que aquilo que conquistamos e que chaman liberdades democráticas non se pode pensar que xa está, que a temos por sempre, que a temos que estar exercendo para reconquistala cada día, porque se nos deixamos dormir roubona. E da mesma maneira que eres o que fan é convertirnos en súbditos outra vez, como no antigo réxime antes da Revolución Francesa, a emerxencia da cidadanía en pé ten que saber que é cidadanía que ten unha definición colectiva tamén, que ven dada pola historia, pola cultura, polo idioma, polas formas de relación social, polas formas xurídicas en que a cidadanía labrega organizou os traballos das terras, o reparto de auga para atolala, os sistemas de rego, os sistemas de sucesións, e así sucesivamente. E polo que, un determinado momento, ergueuse e autoorganizouse cando o francés invadiu Galiza. As alarmas chamábanse. As organizacións de grupos de veciños, as aldeas, chamábanse as alarmas, que eran as que organizaban a resistencia frente ao invasor. E as primeiras xuntas, e daí ven o nome da Xunta de Galicia. Cantas mestres, cantos profesores e profesoras, en cantos centros de ensino, rapaces aos nenos e as nenas e aos adolescentes se lles explica isto. É que nada máis que en 1846 ese pobo decidiu que xa estaba ben de sermos convertidos nunha colonia que se chucha o sangue. É que non foi un galego, militar galego, sino un andaluz de orixe, Solís, e en Lugo. Pero en conexión con todo o que era o proceso de pensamento, de chamar a atención, de que espertase do seu sono a cidadanía, con Antolín Faraldo, o primeiro que dixo que Galicia era unha colonia de la corte, non inventou Beiras nos anos 60. E sublevouse. E Murguía nas súas memorias, mellor dito, no prólogo dun dos tomos da súa historia de Galicia, relata como cando sendo neno no cantón de San Benito, onde vivía, moi perto da Praza do Pan, en Santiago de Compostela, foi testigo dos tiroteos entre a mocedade estudiante, o exército de Luís e moita xente cívica e o exército que mandaran dende España para acabar con iso. E comeza o rexurdimento. Pero sigue un proceso de loita organizada dos labregos e as labregas contra os foristas, o proceso de loita contra os foros, porque neste país a xente do traballo, que decía Rosalía, cando a poboación activa 85% era labrega mariñeira, aínda a principio do século XX, foi serva da gleba, como na Idade Media, até 1926.
E ese é o proceso de emancipación que comeza, foi unha emancipación de clase. E foi o proceso de organización sindical dos espacios pequenos de proletariado industrial que existían, fundamentalmente a CNT, os cenetistas, os anarquistas, as Marías de Compostela, tolearan, porque eran dos fandiño, e mataran a boa parte da súa familia no 36. E este país seguiu autoorganizándose. En nos decenios dos 80 e 90 en plena democracia constitucional. É o país onde houve máis loitas cívicas, sindicais e viciñais de toda a Península Ibérica, aínda que seguisen a decir que este era un país habitado por vacas e por xentes máis mansas que as vacas. Non hai en toda a península ningún caso de loita obreira como a do naval, que leve 30 e tantos anos de duración xa. Non hai ningún caso en toda a Península Ibérica e que un campesiñado que se decía que simplemente votaba ao PP ou que escortaba telegaita, porque lle chamaban telegaita porque era no idioma propio para falar coas vacas, e incluso algúns caricaturistas puñan a un paisano cunha vaca ao lado vendo a televisión galega. O sindicato labrego, antes Comisións Labregas, era o sindicato líder de loitas labregas en toda a Península Ibérica. De maneira que cando emerxeu nunca máis é porque había un tecido asociativo de autoorganización de loita que levaba 20 anos en combate. Non foi xeración espontánea. E por iso, cando xurde a eclosión a nivel de todo o Estado español, no espacio todo español, dos indignados da xente a que se referían, Carmen, Ramón, Josito, etc. Eso, das prazas, das rúas. Aquí, moito antes que nas prazas das rúas, estaban nos turreiros das aldeas, loitando, e nas fábricas, en Xidegasa, na Lumina Aluminio. Ainda me se lembran de min, era o único diputado do Parlamento de Galicia que estivo ali cos obreiros empolillados na chimenea. O único que denunciou no xulgado de Montoñedo a empresa por violar os dereitos laborais. E iso que ten o sentido de En Marea é un punto de chegada e un punto de partida. E dicía que non me iba a estender, pero xa sabedes que me estou enrollando. Remato. Mirade, adoitase decir que a terceira vai a vencida, desta vez vai ir a segunda. Porque estivo a piques de ir xa en decembro. E se en decembro non foi de todo, foi porque houbo quen di que é de esquerda, pero preferido pactar previamente co partido de Primo de Rivera. E logo impoñerlle o trágala. E empezaron a decir que se había novas eleccións e non podía haber investidura, xa sabíamos de que era culpa de todos nós. Das Mareas, de En Común Podem, dos de Valencia e, naturalmente, de Podemos España. Porque digo Podemos España. E sei de que falo. Falo de que se afirmamos que isto é unha realidade plurinacional, temos que facer é aplicalo. Dende as palabras hasta os feitos todos. E eso todos o suscribimos. E eso houbo que impedirlo. Sabedes por qué? Moi simple. En Grecia, xa sabedes cando, unha esquerda con novas maneiras de entender a relación entre as organizacións políticas e a ciudadanía. O seña, unha esquerda que intentou recuperar que a esquerda política representase a esquerda social, e que o que importa é a esquerda social, que sodes todos e todas vos, e os que non estades aquí, eso que se chama as clases populares, a maioría social. Esa esquerda gañou as eleccións, e houve un goberno de Siriza. Ese goberno plantoulle cara á Unión Europea. Pero na Unión Europea, eses que non representan a ninguén máis que aos plutocracia internacional e aos delincuentes que ao longo de todo o planeta gobernan as mafias financieras e as non financieras,
Pois dixeron que, como dixo Schäuble, ese ministro da Unión Europea tan nazi como aquel ministro de Hitler de Finanzas de 1936 a 1945, só que non necesita divisións Panzers, chegalle cos chantaxes e os golpes de Estado do Banco Central Europeo, o señor Draghi e compañía. Porque nun país se vote de maneira diferente a que antes, non imos cambiar nosas políticas. Pois eso que a doutrina dos yanquis con el patio trasero, América Central, Latinoamérica, Sudamérica. Sí, que voten. Si votan ben, vale. Como é votar ben? De acordo con os intereses norteamericanos. Si votan mal, montamos un golpe de Estado. Un dos últimos, Honduras. E Berta Cáceres é unha das últimas víctimas. Pero eso non son crimes, os crimes hainos polo visto en Venezuela. Manda truco. Entón a Grecia aplicaron o mesmo, como saíra un goberno, tiveron que facer a fuciñar o goberno. E o goberno capitulou, pero o povo non, porque en pleno estado de sitio votou 60 e tantos % contra o memorándum. E iso que temos que facer aquí, a partir do 26 de xuño. Non hai memorándums para este país. É o povo que máis ordena. Pero como aquí, esa esquerda que recupera a auténtica representación da esquerda social plural, diversa e plurinacional. Pegou un estampinazo, mas non chegou a ter a maioría. Entón, o que había que facer dende a Troika era chantaxear todo o chantaxeable para impedir que se puidese formar un goberno virado á esquerda. E a cabeza de turco foi o sector feudal do PSOE, con Felipito Tacatún á cabeza. Como partido dinástico tiña que soster a peste bubónica que levamos padecendo onde que se fixo a segunda restauración, bubónica, que non borbónica. E fixo todo o posible para que non houvese un cambio propiamente. Pois esta vez non. Decían, despois, remato, se hai novas eleccións, xa dixen, os culpables van ser estes. E ademais, se hai novas eleccións non vai mudar nada. Pois está mudando xa, as enquisas dicen que se van a la mierda. Por lo tanto, sí que vai mudar. E o que vai facer falta é que esa mudanza sexa de verdade, non un cambio de inquilinos, simplemente unha mudanza a fondo para ir a un proceso que ten que acabar no norte, de acabar, darlle o finiquito ao segundo, restauración borbónica esta, e poidamos ser cidadáns. Bueno, sería unha ofensa á vosa intelixencia que eu pretendese presentar en Lugo a Miguel Anxo Fernambello, o chairego. E ademais, o home que xa nas pasada campaña electoral como cabeza de lista ao Congreso pola Marea foi calificado, e non precisamente polos amiguetes, senón por os medios, como o millor candidato de toda a campaña. Así que, polo tanto, desta vez deixo-vos outra volta con Fernambello e confío en que, ademais, ti o acompañes. E que cumplades, se non hai a revocación. Bueno. Moitas grazas, Xosé Manuel. Permitideme que me poña de pé, porque teño un forte tirón muscular que me doi, pero que non me doi ao mesmo tempo, porque sinto a enerxía e sinto o ánimo e a marea que aquí nesta sala ateigada de Lugo se precipita. E permitideme que me apoie, tal vez aquí, para poder cumprir mellor con esta miña intervención. Un saúdo entrañável ás compañeiras e compañeiros que aquí
acabades de intervir neste acto xunto ao mestre Beiras. Un saúdo tamén moi entrañável a... Perdón. Un saúdo moi entrañável aos compañeiros de Lugo Novo que aquí están, aos compañeiros e compañeiras de Vilalba Aberta que aquí están, compañeiras e compañeiros da Alternativa de Cidades, Esquerda e Esquerda Unida que aquí están, os compañeiros de Podemos Lugo, a todas e a todos vostedes, a todas e a todos vós, moi boa tarde e moitas grazas pola vosa presenza neste acto, neste encontro aquí en Lugo, na cidade máis antiga de Galiza. Xa se refería Xosé Manuel a este feito. Un encontro este que quere ser expresión material e comunicante, intercomunicante desta gran alianza que compón En Marea como unha gran constelación da fraternidade das esquerdas, nacionalistas e internacionalistas. En Marea concibida como unha unidade popular de liberación social, como unha ferramenta de participación colectiva, de organizacións, de persoas, de cidadáns, de cidadás, como un espazo de construción e de ampliación de forzas. Todo o movimento das mareas municipais e das mareas locais que están a florecer por todo o país. Todo este ámbito positivo de suma e de multiplicación de vontades que supón esta mestizaxe das esquerdas, a idea de Beiras, a mestizaxe necesaria das esquerdas, como acto consciente, como acto revolucionario, intelixente e democrático para propiciarmos un cambio político de vez, para contribuirmos coa forza da marea viva, da marea crecente, da marea alta, como din os mariñeiros, como na illa de San Simón e a gran metáfora do Mar Maior, para contribuirmos a botar abaixo, a esfaralar, a esborrallar, a abater e derrubar o que aínda fica en pé do vello réxime saído do franquismo. A segunda restauración borbónica que Xosé Manuel Beiras compara tan acertadamente coa peste bubónica, coa peste negra. Esta caste de secticemia política que aínda padecemos hoxe para a nosa desgraza. E para librarnos e liberarnos deste estado de cousas que provoca que exista unha democracia amputada, como dicía, como expresaba o escritor portugués e premio Nobel Xosé Saramago, tan amigo do noso país, tan amigo da Galiza, esta democracia amputada que padecemos, naceu En Marea. Aquí xa se falou tamén de aspectos do programa político que En Marea presenta, un programa pensado e traballado coa máxima inteligencia e coa máxima entrega para, precisamente, permitir que a súa aplicación resolva os problemas inmediatos e prioritarios en primeira instancia da xente, das persoas. Por iso naceu En Marea. Este gran encontro cívico e cidadá convertido agora en vanguarda política que concentra en si mesma todo o ADN, xa se dixo aquí, todo o ADN que tivo activación e previa no Nunca Máis, no 15M, na experiencia de Alternativa Galega de Esquerda de 2012, no Parlamento Galego, e xa máis perto de nós no tempo nas mareas municipalistas que hoxe gobernan en Santiago de Compostela, na capital de Galicia, e nas cidades da Coruña e de Ferrol.
As pasadas eleccións, o 20 de decembro, nas pasadas eleccións xerais, o 20 de decembro, en Marea, quero lembralo agora, obtivo máis de 410.000 apoios populares, 6 deputados, deputadas e 2 senadores, senador e senadora, constituindo este feito un fito histórico. E se non houbo grupo parlamentar oficial no Congreso, porque a mesa do Congreso o negou no plano político, o que non deixou de ser unha infamia, si houbo grupo parlamentar de facto, mesmo recoñecido pola xefatura do Estado nas súas audiencias. En María tamén estivo nas negociacións no Congreso para intentarmos atinxir un goberno de cambio. Tamén participou en Marea, participamos nas negociacións que ali tiveron lugar. E nunca Galicia e a súa fronte da esquerda real tivo tanta presenza en Madrid, tanto recoñecemento xeral en todo o Estado español e mesmo fora do Estado español. Se falaba das mareas na prensa francesa, na prensa italiana, na prensa alemana. Falouse das mareas, da marea galega. E nunca, en tan pouco tempo, en pouco menos de 3 meses, en plenas negociacións para a formación dun goberno, e sen horizonte definido, con toda a tensión que iso xera nos deputados e deputadas, nunca en tan pouco tempo se traballou tanto no Congreso, en Marea, presentando proposicións non de lei, realizando preguntas parlamentares, participando en todas as comisións. En Marea estivo en todas as comisións do Congreso, que é onde se fai realmente o traballo político, onde se traballa, onde se debate, onde se presentan as alternativas, defendendo os nosos sectores productivos, reuníndonos cos colectivos cidadáns que o demandaban, e tratando os problemas, todos os problemas, mesmo problemas menores, algúns problemas mesmo veciñais, que tiveron repercusión, resonancia no Congreso, ao mellor dunha aldea perto da vila de Pontedeume, e tamén chegaron ali porque había problemas reais, pero chegou os problemas máis importantes e acuciantes, o sector lácteo, a pesca, a Alcoa, denunciamos o tema de Ence, tivemos un gran éxito denunciando e recuperando, poñendo en primeiro plano outra volta as víctimas de Angrois, de Angrois, decía o bárbaro do Partido Popular. E nunca Galicia, e Lugo tamén, por suposto, porque eu sempre fui un deputado por Lugo, porque Lugo é a miña terra. Nunca Galicia e Lugo, digo, resoou tanto e estivo en primeira liña en Madrid, recoñecéndonos todo Deus, como a Marea Galega. Mesmo polas rúas de Madrid nos paraban ás veces, eses son os da Marea Galega. Celebrando mesmo a nosa existencia, a nosa presenza e o traballo realizado, tantas veces en circunstancias adversas. Isto non se sabe, non sai na prensa, por mor dos atrancos impostos polo Partido Popular, polo máis retrógrado do PSOE e por ese animalúnculo político autodenominado Ciudadanos. E por iso amigas e amigos, e por iso mente de xeito noxento, utiliza a mentira como arma política, que xeito máis innobre, que nega a realidade do traballo realizado por En Marea en Madrid e a trascendencia obtida coa súa presenza, porque así o decidiron democráticamente os cidadáns e as cidadás nas Cortes do Estado, provocando así unha auténtica revolución na representación galega de esquerdas como nunca antes se tivera dado na historia. E agora, amigas e amigos, estamos ás portas, e Lugo tamén en primeira liña e facendo historia dunha nova marea,
esta segunda volta que o 26 deste mes de xuño vai asolagar con máis forza, con máis enerxía, con máis capacidade de corpo político e colectivo en acción a meseta, os ángulos escuros do Congreso, para levarmos alí os problemas de Galiza, procurando a súa solución en ben da xente, das clases populares do pobo agredido, dos nosos traballadores, da nosa economía, dos nosos sectores productivos ameazados, na nosa identidade cultural e nacional, e en contra do austericidio. A poboación en Galicia redúcese cada día en 46 persoas, son as cifras oficiais que teñen que emigrar, e a maior parte delas son rapazas e rapaces novos, con gran formación, que aquí non teñen traballo e teñen que emigrar, 46 persoas diarias, segundo as últimas estatísticas oficiais. E ven aí os informes de Cáritas e da Rede Europea contra a Pobreza. Máis de 90.000 persoas en Galiza sofren hoxe pobreza severa. E máis de 4.000 fogares sofren o que os especialistas denominan carencia de alimentos. E en Marea, en contra, tamén, claro, evidentemente, dos recortes nas liberdades individuais, en contra da privatización da sanidade e da educación, e poderíamos seguir, pero eu non me quero estender moito máis, pero deixo aquí este dato que a min me arrepía personalmente. Lugo ten a taxa de suicidios máis alta do Estado español. Segundo cifras oficiais. E aí está a Asociación Galega da Saúde Mental para comprobalo. Porque hai persoas ás que o poder imperante lles cega e lles nega un futuro digno. En definitiva, nós, en Marea, esta gran alianza que compón en Marea, as mulleres e os homes de Marea, e todas, e todos vós, porque a Marea é unha construción e unha participación e unha coparticipación colectiva, defenderemos un programa político baseado na creación dun novo Estado social, no cal a xente sexa sempre o primeiro. A xente o primeiro, as persoas. Somos unha forza política humanista que asumimos a gran tradición da esquerda revolucionaria europea e da esquerda humanista. A creación dun novo Estado social que instaure unha igualdade real, unha fiscalidade xusta, solidaria e redistributiva, traballo digno e vida plena, servizos públicos e políticas sociais reais. Recortou Feijóo máis de 1.000 millóns de euros que se di axiña en políticas sociais por unha saúde pública, universal e gratuita, verdade, Luís Laporta? E dereito a unha vivenda digna que non se cumpre. Mas non debo ocupar máis tempo. O programa de En Marea é público e coñecido. Eu creo que vivimos unha situación de emerxencia social e política. Estamos ás portas dunha reconfiguración do Estado español. Vivimos un momento crucial. Aí temos que sentir un sinal de alarma persoal e unha grande responsabilidade política. Estamos nun momento crucial da historia de Galiza e da historia do conxunto do Estado español, claramente afectado, ademais, pola podremia e pola corrupción integral dos seus partidos tradicionais e das estruturas que os sosteñen, tamén os medios de comunicación, en moitos casos. E vela aí, por exemplo, a putrefacción existente no Partido Popular. Eso sí sai nos telediarios, e nos
xornais. Valencia, por exemplo, está podre todo. Toda a estrutura cupular do partido. Ou a Casa Real. E o seu gran capo, que o fixeron dimitir. A ver se me aplican a min agora a lei Mordaza. Porque a Casa Real está sendo xulgada, e hai pouco ainda se sentou no banquiño a Infanta, non sei como se chama. E en Marea ten que ser, e remato porque ademais queremos que este micro ou outro que hai por aí que ten a organización pase a vos para nun tempo que ainda temos, por iso quero rematar canto antes, teñamos ocasión de que tamén se estableza un diálogo, un foro de intervención por parte de vostedes, por parte de todos vos. Dicía que en Marea ten que ser, e vai ser, protagonista dun proceso constituinte sendo suxeito político de seu Galiza, o que representamos as clases traballadoras e populares do noso país, que son realmente o país, non nós, e a xente, os traballadores, as traballadoras, os labregos, os mariñeiros, con soberanía cidadá e por un cambio político definitivo que nos garanta un futuro de benestar, de liberdade e de progreso. E agora, vos tedes a palabra. Hola, encantado de estar aquí con todos vosotros. Quería saber que propostas tendes de cara a defender os dereitos de moitos cidadáns que están sendo criminalizados debido á prohibición do cannabis e de outras sustancias que non se consideran gravemente dañinas para a saúde. Moitas gracias, un saúdo. Quen? Eu podo contestar, pero non son candidato, non debo. Bueno, case por alusión. Está en programa a legalización da sustancia, a legalización do cannabis, que, por certo, teño que dicir que unha planta mediciñal que se ven empregando ao longo da historia de xeito reiterado por diversas culturas, que ten moitísimos aportes para as persoas que teñen cancro e que neste país están sufrindo recortes na sanidade pública, que xa non é universal, que xa non é gratuita, e que, polo tanto, pode aportar moitísimo ao sistema de saúde dun país tamén. A maiores, a industria textil, a maiores, tantas outras, para as que a natureza, ao final, é a base. Non só o cannabis é unha planta, igual que moitas outras. En Galiza temos un rural forte, construído. Eu teño unha horta moi bonita. Estades convidados todos. A soberanía alimentaria tamén aí. Hai Marea.